foron moitísimos anos con un calzado que nunca foi recoñecido, non? A xente reíase del, sempre, pero vos aínda seguides facendo zocos, pero para que facedes zocos, non sabes, así, bueno, por eso nunca te podes rendir, non? É un pouco, e non sei se a palabra, pero unha honra, ou mellor, non sei, é que, non, eso xa é un pouco máis, pero é gratificante.